Avanzan a bo ritmo as obras que están a transformar a contornada Praza de Abastos de Sanxenxo, tanto é así que se calcula que a primeira fase dos traballos estará concluída a principios de outubro. Permitirá a creación dunha gran praza pública e un paso inferior que servirá como vía de saída e dotará a zona con 32 aparcadoiros soterrados. Temos que seguir traballando no verán porque é unha obra que estamos facendo a parte sucia, a parte máis complicada que é o soterramento, todo isto que estamos vendo aquí para un paso inferior que hai e tamén onde van os garaxes e vai a estar concluída cunha gran praza pública que unindo o que é a Rúa de Madrid vai quedar un espacio humanizado moi bonito nesta zona e a parte Sanxenxo que estábamos facendo desde o Concello casi todo hacia a zona oeste, hacia a praia de Silgar, hai que vir hacia a zona onde hai máis comercio, onde hai máis actividade, onde viven máis veciños. Hoxe o alcalde visitou os traballos en compañía da Conselleira de Infraestruturas. A obra está a ser cofinanciada entre as dúas administracións. O Executivo galego achega 1 millón de euros, mentres que o Concello asume algo máis de 1,3 millóns. É clara a mellora que vai supor esta canalización do tráfico soterrado desta Rúa Madrid tan transitada en Sanxenxo. Comentábamos que non só agora nesta época estival, sino en todo o ano, toda vez que o turismo en Sanxenxo está claramente desestacionalizado, hai turistas 365 días ao ano. Esta obra de humanización casa coa vontade que ten o Goberno autonómico de humanizar os nosos espacios, de facilitar esa mobilidade sostible. A segunda fase centrarase na construción dun edificio multifuncional acristalado de 5 plantas. A primeira e a segunda estarán ocupadas polo mercado de abastos e un espazo gastronómico. As intermedias dedicaránse á biblioteca municipal e aulas de estudos, servizos sociais e muller. A quinta está pensada como espazo gourmet cunha ampla terraza. Na última planta é unha terraza grande, vai haber como un gastromar, porque ten unhas vistas moi bonitas e se queremos despois, pois seguramente en explotación. Recordemos que o proxecto que se está a executar foi o gañador dun concurso de ideas convocado polo Concello.